A palabra galega que máis me gusta é chilindradas, que miña avoa sempre me decía cando era ali festa onde eu vivía. Sempre me decía, ai, toma 20 pesos para ir nas chilindradas. Mal raio te parta, decía moito a miña avoa por parte de pai. Estás como has de ir e faltan chasocas, porque me recorda cando están así na aldea a xente maior e fan como que discuten e tal. E agora vemos que se recuperan iso nos medios de comunicación, o mellor na televisión, na radio, ti ves que intentan volver a esa lingua máis propia, máis auténtica, digamos, e na casa lembran moitas veces escoitando a televisión, na casa da miña familia, pois escoitan palabras que utilizaba a bisavó, o bisavó. Unha palabra galega que implique cariño, pois non sei, así unha que me acordo agora mesmo, miña prenda, meu rei, non sei. Riquiño, xeitoso, por exemplo. O meu home, porque desvincula, o sea, dá un pouco esa sensación de matriarcado que temos, porque en xeral, en castelán sí que é a miña muller, pero non é o meu home, e sin embargo en galego é igual a miña muller que o meu home, e pareceme algo fermoso. Por exemplo, na cidade nosa, en Santiago, que é unha cidade moi universitaria, onde ven a estudiar moito estudiante de fora, sabedes que hai bastantes estudiantes así centroeuropeos e demais que sí que se interesan por aprender galego. Dan moito exemplos a xente. E iso é curioso e para os que somos daqui bonito, non? Eu vexo aí un tema interesante de que as clases máis pudentes pois tamén aposten polas linguas. De feito, algunhas estiveron históricamente mellor defendidas que outras por iso, non? Home, pois iso é un acto que non se manifesta solamente nunha cousa concreta, senón en varias situacións ao día a día, falando en galego, aínda que a xente do redor non fale moito. E a lingua ás veces necesita do poder económico, político para subsistir e para sair adiante, estar nunha boa posición. Penso que cando empregamos realmente a lingua, o galego, para falar, pois xa estamos facendo unha defensa da lingua, non? Ben falado. Que van facendo os avións polo ceo? Voando. É moi doce e axuda a curar a gorxa. Mel. Os anéis do casamento fanse de... Douro. Del sai a auga antes de chegar á casa. Do poxo. As túas aves. Reportaxes como a de hoxe ímolas ter todos os meses porque nos permiten ver a gracia, a precisión e sobre todo o afecto que vibra nas nosas palabras. Temos cousas emocionantes para contarlles, o afecto moi importante nas cuestións da lingua. Ramón Piñeiro díxome unha vez que os problemas da nosa lingua están menos na cabeza do que no corazón. E dende aquela levo observado que moitas discusións verbo da lingua galega son máis ben afectivas do que lóxicas. Por iso me gustaría que collesen papel ou un ordenador e que puxesen por escrito as anécdotas máis curiosas, divertidas e, sobre todo, emocionantes que vostedes viviron relacionadas coa lingua galega. Prométolles que lle daremos voz ás máis interesantes. Abur.